Buenos días. Nos apoyamos a proposta. Queremos negar a maior. E negar a maior significa que nos cuestionamos completamente a xeralización da contratación de empresas privadas para prestar servicios públicos. O das contratacións públicas a empresas privadas é un tema de grandísimo calado cuya solución pasa por cambios profundos nas políticas. As contratacións de servicios públicos a empresas privadas son dos puntos claves na corrupción xeralizada do sistema. E é unha pena que non este a señora Prado, porque me daría a razón. Os 120 folios da transición das conversacións da señora Paula Prado, prácticamente o 90% son para recomendar persoal amigo para entrar na concesión da piscina, na concesión do servicio de saneamento e abastecimento de auga, na concesión das garderías. A señora Paula Prado debería de comparecer como experta para que nos explique as lagoas legais que posibilitan que ela faga eso. O Partido Socialista propón unhas cláusulas sociais que nos parecen ben. Pero creo que o método do Partido Popular é o do apadriñar. Porque se supón que a señora Paula Prado metía a esgalla a miguetes nas empresas, pois tamén responderá por ellas e non deixará que se lle rebaixen as condicións laborais despois, se supón, non? Pois nos creemos que é unha vía de entrada a corrupción nas administracións e non nos debe de extrañar. A entrada masiva de empresas privadas a xestionar servicios públicos fíxose co único objetivo de darlle negocio ás empresas. En este país hai un problema e nos o denunciamos de carencia de liberdade e de democracia para gobernar os nosos concellos. Cando se demostra, nun momento que se demostra que a xestión privada e a externalización de servicios de, por exemplo, a xestión de abastecimento e saneamento de auga nos concellos, faise en base a sobornos, compras de vontades, cando se demostra que este servicio é máis caro, que xenera corrupción, resulta que nos impoñen dende arriba unha legislación que nos inviabiliza rescatar os servicios para xestión pública e que pasen a xestionarse dun xeito público. Un país tan democrático que o goberno central se lle dio os concellos que si queren implementar servicios só os poden prestar as empresas privadas e se pecha a posibilidade da xestión pública. É dicir, síguese legislando para desviar fondos públicos para as empresas privadas. Nesta democracia da esa intensidade e nesta dictadura dos mercados, das empresas. Este é un sistema, é un negocio para as empresas e os conseguidores, como a señora Paula Prado, pero un mal negocio para os usuarios e para os traballadores. De onde saen os beneficios para as empresas e os regalos de la hostia para os conseguidores? Pois da suba das tasas e dos impostos aos consumidores e da baixada dos dereitos dos traballadores, porque para privatizar e externalizar a toda a publicidade do mundo se decía que xeneraba moito déficit destes servicios, que eran moi caros, eso sí, sin dar nunca datos do caros que eran e do déficit que xeneraran. E ahora resulta que xestionados por esta xente, por el Henry e por toda esta xente, dan para todo. A perda de dereitos e reducción de salarios tradúcese nun incremento drástico nestes últimos anos da desigualdade. A diferencia entre os máis ricos e o resto non deixa de medrar, porque hai para quen a crise está a ser un negocio. Por exemplo, aquí xa se expresaron varios exemplos destes. Empresas con contratos anteriores á crisis, con cifras de antes da crisis, que cobran como antes da crisis, pero que poden pagar e tratar aos traballadores con condicións post-crisis. É dicir, siguen cobrando o mesmo, siguen cobrando puntualmente e, en cambio, reducen salarios e condicións aos traballadores. Un saqueo, non? Por lo tanto, hai que tomar medidas moi profundas para mudar esta realidade, medidas que implementen, por exemplo, a análise previa, a análise con datos objetivos para justificar a decisión de privatizar un servicio. Eso debe ser o primeiro, e, por suposto, manter a posibilidade real de dar servicios mediante a xestión pública directa, non esta dictadura que obriga aos alcaldes, aos concellos, a pagar a empresas corruptoras, que son máis caras e máis ineficientes. Vexamos o caso de Punxín, donde a Coagés permitiu que se consumise auga contaminada durante anos. Vexamos o precio da xestión destas empresas frente á xestión directa. Nunca dará o Partido Popular ningún dato que desminta o que eu estou dicindo. E de que nos extrañamos desto?
sino propio Parlamento Galego y la Xunta de Galicia, se permite que se trate como se trata a las trabajadoras de la limpieza, que se permite un caso como que fue un ejemplo pequeño, la digitalización de los servicios de la biblioteca, que se concede a una gran empresa, que a su vez subcontrata a otra empresa y que a su vez esta contrata a una autónoma que tiene que hacer en 2 meses o trabajo de 6. ¿De dónde salen los cartos? ¿Cómo se permite esto en el Parlamento de Galicia y en la Xunta de Galicia? Nada más y se cuenta todo.